como vos podedes imaginar, para min foi moi duro. En primeiro lugar, xa, do punto de vista humano, eu aquel día ainda non chegara, porque os domingos teño 4 parroquias, e viña de Piñeira, e chego Caixe xusto para decir misa, ali tiña 12 menos cuarto, e ali axúdame o sogro do Sindo. Non é sancristán, é un home bo, e queremos botar unha mão, e axuda, e a muller, e a outros, porque se non nos chegamos puntuales, non temos que nos encendar velas, que preparar os manteles e tal, non damos feito. E el xa tiña a xente parada e bien. E eu xa o do coche xa o vin desde longe, porque non mo imaginaba. Isto está a iglesia, e na parte do atrio é algo máis ancha que a parte de atrás. E na parte de arriba salía, como diríamos, salía polvo. E ese día, eu sin ser arquitecto e sin ser nada, porque eu sou un fillo de agricultores, o meu tío era albañilla e axudei a botar moitas planchadas 3 días antes de donarme, e axudei a botar unha planchada, pois na parte de arriba, onde estaban as pedras, xa vin que estaban as pedras moi salidas para fora, na esquina, e estaba botando polvo. E dixen a xente, todas para fora, porque na parte onde se entra para a iglesia, e na parte lateral, e aí é onde empeza o atrio, que foi a parte que se derrumbou. E eu xa presentín o peligro e se vin todo o mundo para fora. Xa nadie se puxo para aquela parte, e dixo, é que nós queremos ter misa e imos á capilla. Non, eu teño que ir a lo do selo, non me dá tempo, pero temos aquí no capó, no capó do meu coche, eu máis ou menos traio ali os libros, e sempre trae algo de viño, temos lá no capó, temos por a intención que está anunciada, que había bastante xente, porque no inverno están generalmente nas parroquias todas, isto non se anunciou, pero no inverno o COVID volveu a atacar. Non saliu nos periódicos ni nada, pero non había xentiría ninguna, foi máis suave, en Sarreal non tanto, pero nas outras, neste tempo, ao vir o tempo, ve moita máis xente, e había moita xente. Claro, eu xa vi o peligro, salía un polvo moi grande, e as pedras sí que ese día estaban xa para fora, e eu xa vi un peligro inminente. Empecé a decir a misa, levaría 5 minutos dicindo a misa, e cai todo o chao. E claro, evidentemente somos humanos, collemos todos un susto, e por regla general, pois a xente maior, e ainda máis, eu vindo collín máis, porque claro, en primeiro lugar, son o cura, e doeu-me. E despois, ao terminar a misa, a xente non a deixei pasar ali, solamente o Gerardo que é o para que pichase a iglesia, porque ele é responsable, porque sempre pode haber, porque todas as pedras eran pedras deste tipo, que era unha pedra boa, e caeron para aí, eu non contei, pero en bastantes sepulturas. E claro, eu digo, pois a verdade, morreron os meus pais. E chorei, porque vin ali caixas aplastadas. E deu un dolor que ainda hoxe non me dou superado. Porque, claro, aquela parte ainda está
prolongouse cando estaba don José Luis, que era padre Paúl, ainda vive, tuvo COVID, estuvo a punto de morrer, estuvo aí, prolongou o cementerio no diestro e fixo sepulturas altas, pero alrededor do cementerio ainda hai moitas sepulturas baixas, e nesa parte hai un montón delas. É claro, eu ao ver a primeira que vin xa e vin aquilo, pois xa me descompuxo dunha maneira total e xa collín o móvil e mandei o correo ao señor obispo. Mire, señor obispo, pasou o que non queríamos que pasase. Outro mandei ao secretario de Economía, o Adrián, que está en Alleriz, e outro Raúl, que agora é vicario de Economía, pasou por esta desgracia. En primeiro lugar, para min foi un milagro da Virgen que non houve que lamentar desgracias personales, pero desde outro punto de vista pois foi algo que nos impactou, e a xente, claro, emocionouse moito e choraba, porque viu que puderon estar na iglesia, entrar, salir, ao caer o medo e colleros. É dicir, foi un milagro. Para min que teño fe, para outro, pois foi unha suerte, o azar. É claro, a xente quedou por moi impactada, que é normal, pero foi un comportamento ejemplar, dixille todos calma, agora vai ás casas, relájense, e dixe, nós queremos ter misa, non se preocupe, deille 3 opcións. Podemos ter no grupo escolar, porque hai sillas, generalmente a xente que ven á iglesia é xente maior, ou no pabillón dos deportes. No pabillón dos deportes, claro, non hai sillas. Dice, non, queremos na capilla de Sarreaos, porque é bastante grande, e ten bancos, e ten megafonía para fora, e moitos e ali fora, pois hai uns bancos, e algúns quedanse fora, abrimos as dúas portas e un ventanillo, e hai corriente para que non haxa problemas de, eu digo un pouco máis rápido, e tomamos esa decisión nese momento. En esa mesma semana, bueno, despois a tarde xa me chamou Raúl, porque foi feligrés meu, que empecé alá na Godiña, e ele era de alá, os pais dele tiñan unha tienda, e ali era terra de cazadores, e os pais deles preparaban moi ben o jabalí, e xa o conozo desde hai moito tempo. E dixen, Raúl, pois pasou isto, e si que tendes que por agora rapidamente, dixen, non te preocupes, agora vamos buscar os medios no obispado, pois económicamente estamos mal, pero vamos buscar todo onde faga falta.